A 30 km ao sureste de Lugo atópase esta vila que hoxe cambia a súa habitual paz e tranquilidade polo ambiente de troula. Benvidos e benvidas a Baralla. O mal tempo, boa cara, Baralla cre festa. Da igual que neve, chova, o San Vitorio, unha tradición única e a verdad que o mellor día do meu traballo, estar con meus veciños un día como hoxe como San Vitorio e, bueno, que siga habendo festa, a maneira de unir os nosos veciños, o noso pobo. Foi unha mágoa que este ano non puidéramos salir co santo, non se puidera facer esta procesión. Sí, o primeiro ano, despois de 35, que se fixo ininterrumpidamente neste día, e é o primeiro ano que non se puido salir ca procesión a causa da chuvia. E que é o que vostede máis destacaría destas festas? Quizás a unión das familias, é dicir, hai moita xente que está fora durante todo o ano e ten as vacacións para vir estas festas de San Vitorio e xa ten todos os anos para vir, e creo que iso é algo único e nos polos pequenos pois máis todavía. Que é o mellor que teñen estas festas de Baralla? É unha festa que non é a nivel, digamos, local Baralla, senón que digamos que é unha festa a nivel de comarcal. A mellor xente que non vai á festa do seu propio pueblo e, sin embargo, veñen as festas a Baralla. As festas, na honra de San Vitorio, xuntan a tradición coa gastronomía e unha boa verbena. Hoxe temos moito chollo, non? Hai que darlle de comer a moita xente. Hoxe é un día importante, hoxe é San Vitorio e sempre xunta xente. Chova ou non, aquí sempre xunta xente. Bueno, polo que vexo, estás moi ben acompañada e o menú non pode ser mellor, entonces. Nunca, mejor, o sea, esto es yo solo como pulpo aquí, en Galicia y en la feria. Contanos, de onde ves? Vengo desde Copenhague, desde Copenhague al San Vitorio. No hay nada como Galicia. Como ves este ano o tema das festas? Está todo moi ben organizado, con un montón de actividades novas, pero claro, o tempo non nos está acompañando. Un pouco escarallado polo tema do tempo, pero nós temos actitude para dalo todo e a tope cas festas. Que plan tedes para hoxe a tarde e para hoxe a noite? Home, ir a ver a charanga e despois vir a festa. A ver se papá e mamá vos deixan alargar un pouquiño a festa, recoller pronto. Alargar un pouco estaría ben. Que nos podes decir destas grandes festas de Baralla? Pois que son as millores e que teñen que vir todos. Yo veo el ambiente muy bueno, pero creo que a la gente le falta vidilla, le falta bailar un poco más de merengue, ¿no? Un poco de... Pois xa vedes que a xente en Baralla ten ganas de festa e agora que saliu o sol parece que aínda máis. Eu que xa teño o meu traballo feito, vou deixar o micro e a cámara e creo que vou mir con eles.